Señores e señoras deputados, bons días, porque como hoxe estamos recortados e non tivemos dereito a formular pregunta ao presidente, pois digamos que empezamos, arrancamos agora a xornada. Bueno, señor presidente, seguramente, como dicíamos na campaña electoral, o máis noble da política é falar nos hemiciclos e traballar nos parlamentos e nas administracións públicas para defender a vida das persoas e tratar dos problemas que azotan a milleiros de persoas no noso país. Esta iniciativa que trae a Alternativa Galega de Esquerda e que tamén comparte e defende o Bloque Nacionalista Galego xustamente fala desto, dos problemas reais da xente. Fala, sen lugar a dúbidas, dun problema estructural gravísimo no noso país que ten que ver coa infraestructura ferroviaria, un problema de unha grandísima relevancia que fai que realmente teñamos un país especialmente empobrecido, un país especialmente pouco desenvolvido, un país que non é quen de desenvolver aspectos industriais que serían relevantes para sair da pobreza na que estamos, pero sobre todo un país que cada día ten menos cohesión social por carecer de esa ferramenta necesaria que é a cohesión ferroviaria de entre todas as provincias e entre todas as comarcas de Galicia. Debemos de ser o único país do mundo no que, sin lugar a dúbidas, entre Ferrol Ourense é materialmente imposible, ou Ferrol, ou mesmo, se queren vostedes, Coruña, materialmente imposible de desplazarse a través dunha infraestructura ferroviaria, é dicir, un país que non é normal. Pero hoxe non toca tanto falar da infraestructura en sí, sino das consecuencias que ten a mala planificación das infraestructuras do Partido Popular e mesmo esas ansias de privatización que ten o Partido Popular nada máis nada menos co sistema ferroviario do Estado español. Non nos toca nin siquiera falar desas desgrazas que teñen que ver coa nunca recoñecida Comisión de Investigación de Angrois, nin mesmo coas fallas de seguridade nos sistemas ferroviarios galegos. Non queremos nin sequera deternos nesto. O que queremos é falar da gravidade que sufren as consecuencias milleiros de pasaxeiros de usuarios do chamado Eixo Atlántico, usuarios sobre todo entre vilas, por exemplo, a Coruña e Santiago, pero tamén entre Coruña e Vigo, que son usuarios e usuarias diarias das mesmas e que están sufrindo, insisto, as consecuencias das malas planificacións do Partido Popular. Esta iniciativa, o que falamos claramente é, primeiro, de que imos ou estamos diante da auténtica propaganda do Partido Popular respecto do Eixo Atlántico, que é absolutamente fallida. Falamos dunha inauguración dun tramo, efectivamente, a bombo e platillo, pero como saben vostedes, fallido porque non engarza Ferrol co prometido que era Porto e que ademais imos con atrasos non históricos, non que o Partido Popular se alonxa das súas previsións e unha vez máis está faltándolle a verdade aos cometidos e as promesas vertidas en campaña electoral. Pero falamos tamén de un desmantelamento da rede convencional ferroviaria e falamos tamén, pois como dixen, de improvisación absoluta nas frecuencias que se teñen planificado por parte do Partido Popular. E falamos ademais nestas líneas seguidas de maneira contundente polos usuarios e usuarias deste país, pois que aquí digamos que no argumentario do Partido Popular e que non son rentables as líneas e por eso non poden empregar ou desenvolver o sistema ferroviario, neste caso particular, pois como din os datos do observatorio do sistema ferroviario, pois efectivamente estamos diante de datos que pasan dende 400.000 usuarios nesta liña Coruña a Santiago ata máis de 900.000. Por tanto, digamos que ese argumentario habitual do Partido Popular neste caso non se produce. Pero falamos de improvisación nas frecuencias, é dicir, non se comprende, e teño aquí os horarios que planifica o Partido Popular, es decir, non se comprende que a hora de chegada dun tren, por exemplo, a Compostela, para poder acudir a unha clase que empeza ás 9 da mañán, pois chegue exactamente ás 9 da mañán. Nin se comprende a irracionalidade destes horarios ou ao revés, é dicir, calquera usuario ou usuaria que seña dende Compostela e vai a traballar a
cidade da Coruña e teña que entrar ás 8 da mañán, pois efectivamente que non se comprenden as horas que están planificadas por parte do Partido Popular. Ben, como saben vostedes, hai unha plataforma que está defendendo e exixindo, supoño que esta iniciativa é de sentido común e que non estamos pedindo nada especial, pois o que están pedindo efectivamente é racionalidade nas frecuencias horarias dos usos ferroviarios entre esas líneas que, insisto, están sendo usadas e que son necesarias para milleiros de traballadores e traballadoras deste país e para milleiros de estudiantes tamén deste país. Estamos falando de persoas normais, pero tamén estamos falando de o disparate no que nos ten convertido o Partido Popular. Estamos compatibilizando trens diésels con trens que son eléctricos. Estamos facendo cousas tan tremendas como que os trens diésel, como saben, chegan á estación de Guisar en Vigo e os trens eléctricos chegan á nova estación. E estamos falando de que, tendo esa dualidade, pois non temos trens lanzadeiras ou sistemas de comunicación lanzadeira entre ambas as dúas estacións. Pero estamos falando dun país no que temos un aeroporto, como é o aeroporto de Compostela, no que non hai intermodalidade. Estamos falando dun país no que é imposible, un chega ao aeroporto de Compostela, é imposible a conexión ferroviaria con ningunha vila deste país. Por certo, nun país que é único no mundo, que temos tres aeroportos, dous portos exteriores, en fin, suma e sigue, que fan, dende logo, que non cohesionemos o noso país. Pero o máis relevante e o máis grave, e esta é tamén a consecuencia dos seus recortes, é que, a pesar desas dualidades, estamos mantendo todo este traballo coa mesma plantilla que prestaba o servicio anteriormente. Supoño que o coñecen, nunhas condicións tamén infames. Nunhas condicións infames, e, por certo, se non falaron cos traballadores e coas traballadoras do servicio, poñanse mans á obra, que seguro que lles van contar en que condicións están a traballar. Pero que, ademais, nun auténtico disparate, esta é a política social do Partido Popular, e a política social do Partido Popular é esta que lle gusta tanto como cos libros de texto, é que o bono para esas persoas que transitan entre Coruña e Santiago, o bono costa 175 euros, pero costa 175 euros para un parado, unha parada, para un estudiante ou para unha persoa que gaña 3 millóns de euros ao mes. Esta é a realidade deste país. Eso que vostedes din, non, en función da renda, non, aquí non hai en función de renda ninguna. Poñamos un exemplo, un traballador ou unha traballadora que tenga sorte de ter un salario de 1.200 euros ao mes, adícalle nada máis nada menos que ao transporte un sexto das súas retribucións salariais. Esta é a vida real deste país, señores e señoras do Partido Popular. Non sei se son conscientes de que o transporte é vital para un pobo, para un país. Por certo, non sei tamén se son conscientes de que para poder combinar esta irracionalidade de frecuencias horarias, por exemplo, obviamente, o Avant, a pesar das promesas, está excluído destes servicios. E claro, para axustar as frecuencias horarias, un teria que sair, por suposto, do bono e pagar exactamente 15,60 euros. Efectivamente, imposible para a maioría traballadora deste país, imposible tamén para os estudiantes e as estudiantes deste país. Pero tamén esas cuestións que son absolutamente absurdas, como que nos prometeron os elementos de incorporar, e ademais o venderon a bombo e platillo, todo o que ten que ver co uso das bicicletas, e supoño que coñecen que, por suposto, se un usuario ou usuaria quere elevar a bicicleta no tren, efectivamente ten que pagar un módico precio, e ademais, efectivamente, non poden máis que non permiten máis que tres bicicletas no servicio do que se trate. Por tanto, estamos diante dun auténtico disparate, un auténtico disparate no que eu supoño, señora Pontón, por suposto que imos a compartir votar favorablemente a súa iniciativa, supoño que o Partido Popular vai votar favorablemente. Primeiro, por eso que din, por sensibilidade social, porque as tarifas son insoportables. Supoño que porque unha necesidade evidente, unha plataforma que está exixindo eso, un servicio absolutamente
absolutamente necesario. Hai que mudar as frecuencias e habituálas ou achegálas aos horarios das xornadas de traballo ou das xornadas dos estudiantes e das estudiantes deste país. Non quero falar xa dun país no que o sistema ferroviario de cercanías, e eu son de Ferrol, non existe. É dicir, unha demanda histórica, é impresentable o que están a facer ou a desfacer xustamente neste país. É impresentable, como se está pedindo entre as comarcas de Arousa, de Pontevedra, de Vigo, que non haxa unha rede ferroviaria de cercanías. É impresentable que unha comunidade autónoma como Madrid, calquera se poda desplazar con absoluta axilidade entre calquera punto desa comunidade autónoma en condicións, digamos que rápidas, e neste país, en Galicia, eu que vivo en Ferrol, señores e señoras do Partido Popular, é imposible desplazarse en tren. Pero é imposible mesmo desplazarnos, xa non digo a Lugo, digo simplemente, señores e señoras do Partido Popular, e remato xa, se quixéramos ir a Madrid en tren, nin siquiera eso agora mesmo temos. Por tanto, como supoño que falamos de cousas da vida, e como supoño que van facer gala desa sensibilidade social que ten o Partido Popular, e como supoño que esta iniciativa xa nin siquiera cuestiona a desfeita estructural da infraestructura na que convertiro o Partido Popular o ferrocarril, supoño que van votar favorablemente. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Díaz.